O Centro de Saúde da Pobra do Caramiñal acolleu unha concentración de profesionais e veciños que denuncian a grave falta de persoal médico. Actualmente, só 4 das 7 prazas de médicos están cubertas, deixando sen atención a máis de 3.000 persoas no municipio. Unha concentración na mañá de hoxe enfrontouse á situación crítica que vive o Centro de Saúde da Pobra do Caramiñal debido á falta de persoal médico. Veciños e profesionais de saúde reuníronse para denunciar a escaseza de médicos e a falta de atención continuada. A comunidade sanitaria do centro destaca a situación insostíbel que está afectando a miles de persoas no concello. Estamos aquí concentrándonos porque estamos agora nunha situación de falta de persoal. Concretamente, de 7 prazas de médicos que hai no centro, están cubertas 4, faltan 3 prazas, unha fai 2 anos xa que falta e a se cubrir en 2-3 meses, nunca máis se chegou a cubrir. As outras 2, desde este mes, están xa sin titular. Hai como 3.000 persoas no concello que están sin médico asignado. A falta de médicos e a demora nas citas está deixando a veciñanza sen seguimento adecuado, obrigando a que os pacientes sexan atendidos por diferentes profesionais en cada cita. As citas estánse dando xa para novembro. Si hoxe atenderache un médico, mañá atenderache outro, quero dicir, non hai un seguimento, porque é imposible facer un seguimento, é imposible xestionar de maneira que sempre vos poida atender o mesmo médico. Estamos moitas tardes, hai horas nas que non hai médico. Mentres tanto, as urxencias están sendo atendidas, pero os veciños manifestan a súa preocupación pola falta de médicos, especialmente nas tardes, cando o centro non conta co persoal necesario. Só hai persoal de enfermería, as urxencias, como xa todos sabedes, estánse atendendo en Ribeira, pero se hai unha emerxencia, que teria que ser unha emerxencia, atendémola, é dicir, unha emerxencia vital, de atención inmediata, estánse atendendo igualmente aquí. Que pasa se ti infartas entre as 7 da tarde e as 10 da noite cando non hai ningún médico? Solo tes personal de enfermería. Entonces, a atención vos estáse vendo tamén repercutida por esta situación. Os profesionais sanitarios tamén alertan sobre a escaseza de médicos nas tardes de martes, mércores e xoves, cando non hai disponibilidade entre as 7 e as 10 da noite. A falta de atención médica nestes horarios está a aumentar a preocupación entre todos os veciños. Martes, mércores e xoves de tarde, a maioría deles non hai médico entre as 7 e as 10, hai médicos só de 3 a 7. Estamos aquí reclamando que se revierta esta situación canto antes. A situación que afecta a toda a comunidade foi apoiada por profesionais e veciños que demandan unha solución inmediata para cubrir as prazas vacantes e mellorar a atención sanitaria na zona. Somos 3 médicos a partir del lunes que vamos a atender a la población de 7 cupos y vamos a hacerlo lo mejor que podamos y con toda la paciencia que podamos, ¿vale? Entonces, paciencia y espero que esto se solucione pronto. A concentración de hoxe non só foi unha chamada de atención sobre a escaseza de persoal, senón tamén un clamor pola mellora das condicións sanitarias da Pobra do Caramiñal. A comunidade exixe que se cubran as prazas vacantes e que mellore a atención aos veciños do concello.